Ás 10 da noite, el Combo Dominicano abrirá a Festa da Xuventude de Ribeira, que se celebrará na Esplanada de Coroso o venres 12 de abril. Vamos a intentar traer o Combo Dominicano, vamos a intentar encher a Esplanada do Coroso, facer o mellor posible, ao acabar o combo, que empezaría sobre as 10 da noite. Teremos a actuación de Tito Maverick, que é un dos mellores DJs que temos na zona e hai que apoialo. Con este tipo de eventos, o Concello pretende ofrecer unha alternativa de ocio á mocidade, ao tempo que aposta por creadores da comarca. Bueno, esperamos que saia ben, que vaya pa diante, que se poden facer moitas máis, por suposto. Con moitos máis DJs tamén da contorna, non? O obxectivo final do Concello tamén é, bueno, pois darlle a todos, non? Que pouquiño a pouco, pois todos, igual que facemos, pois non sei, a nivel de restaurantes, que non imos sempre ao mesmo, non? Intentando pois darlle cabida a todo o comercio, a todos os artistas, e en xeral, pois, eso, crear así un pouquiño de rede, non? Tamén entre os artistas da contorna. En caso de chuvia, instalarase unha carpa para que a festa poida celebrarse igualmente.